Vou a intentar sintetizar o que son os acordos que nos reúnen aquí como cada venres de Xunta de Goberno e a dación de conta dos mesmos, e logo poñerme o vos a dispor para calquera aclaración ou outro tipo de preguntas, porque logo ás 12:30 teño o acto no teatro principal por o tema da campaña contra as violencias. Entón, de momento non son capaz de teletransportarme en tempo e espazo real a ese ritmo. As primeiras acordos, as primeiras medidas adoptadas en Xunta de Goberno teñen que ver con solicitudes de licencia, con cuestións urbanísticas, ¿no? Tanto para a legalización dunha rehabilitación dunha vivenda unifamiliar situada no lugar de Ardagán, como tamén unha solicitude de licencia para a construción dun centro de adestramento canino en Roán 25 de San Xoán de Fecha, como unha modificación dunha licencia outorgada no ano 2012 para ampliación e reformas na Praza de Abastos, que foron obras que xa se executaron inicialmente en 2014 e agora hai un modificado en parte tamén para a legalización de algunha delas. Hai tamén un modificado formal nunha licencia concedida en 26 de maio de 2017 no que tiña que ver co número de oficinas que non aparecían ben sinalados. Na licencia figuraban 25 vivendas e 25 oficinas cando eran 25 vivendas e 20 oficinas. Hai tamén todo o que son exencións e plusvalías dos diferentes tipos de impostos municipais, dende o punto 7 ao punto 34, incluído tamén o 35, que é unha rectificación dun acordo de exención do imposto sobre o valor do aumento dos terreos de natureza urbana a un particular que era en dúas vivendas e non en unha, como figuraba por erro no acordo que se modificou. Hai unha aceptación de bonificación e unha denegación dunha bonificación no ICIO a Consellería de Educación por unhas actuacións feitas para a instalación dun ascensor nun centro educativo da cidade. Non hai bonificación según os servicios de tesorería, porque obriga da propia institución permitir a accesibilidade en este caso, entón queda fora da bonificación que sí que se concede para unha instalación dun ascensor na comunidade de propietarios Quiroga Palacios número 29. Hai recoñecemento de obrigas, de pagos de obras realizadas por Asfagal na actuación que se fixo da Rúa da Estrada Santas Mariñas Picaños por un precio aproximado de 175.000 euros, que foron obras que se executaron acorde dunha actuación municipal, algunha das fases fora do prazo sin cobrar renovación de prazo, entón que hai que abonar igualmente os traballos e tamén os contratos e as facturas da luz antes da regulación que se fixo contractual por 240.000 euros que se recoñecen como obrigas para poder ser abonadas. Hai tamén unha proposta de Noa Morales en relativa á adxudicación dun contrato de obras para instalar melloras na electricidade para o campo deportivo Vestiarios no campo de fútbol de Lamas de Abade por 68.035 euros, IVA engadido á empresa ferrovial. E hai tamén unha proposta de Marta Lois, da área de Marta Lois, relativa a aceptar unha subvención concedida pola Xunta para unha acción formativa dirixida ás persoas novas inscritas nun ficheiro de garantía xuvenil por 85.394 euros. Hai tamén unha proposta de xurado para os premios do concurso de ideas e unha proposta de Rafa Peña como responsable de mantemento de obras relativa á adxudicación do que sería a segunda fase do contrato de mellora de seguridade vial na Rúa Cañoteira por unha cuantía a empresa Marconsa de 151.257 euros. Hai tamén polo mismo concelleiro a proposta de aprobación do proxecto de mellora do vial dentro do entorno da Nacional 550 en Barciela até Casas de Arriba en Cesar
un tramo que é o dende o cruce de Candelaveira a Casas de Arriba por unha cantidad de 211.750. En este caso non é o inicio da contratación, é a aprobación do proxecto. Hai un informe de Noa Morales dando conta do que foi a xustificación dunha subvención concedida pola Xunta de Galicia para a posta en marcha de iniciativas locais dirixidas á xuventude durante este ano de 5.826 euros, e dase conta tamén de varias sinaturas de convenios entre o Concello e o IE Rosalía de Castro para o bacharelato internacional por 6.200 euros, entre o Concello e o Seminario de Educación por a Paz por 2.000 euros, e entre o Concello e a USC para actividades no ámbito da educación non formal por 1.000 euros. Dentro das relacións de urxencia, que creo que no resumo non vos figuran un paquete que vou resumir brevemente da máis importante, hai por unha parte a presentación de alegacións contra unha proposta de sanción por a Axencia Tributaria Galega contra o Concello de Santiago, unha proposta de sanción de 600 euros polo que fora unha cesión de espazo público relativa a unha licencia no ano 2013 e ao que logo a correcta liquidación e a tramitación desa cesión de espazo público preséntase unha alegación máis que pola cantidade pola cuestión de que poda de alguna maneira servir como precedente de cara a outras cesións de viario por parte do Concello. Hai tamén a aprobación do convenio ca USC, ca Oficina de Igualdade, que figuraba nos orzamentos por unha cantidade de 11.000 euros, e o que hoxe se adxudicou, e que creo que non vos figura no resumo, pero logo fará unha ampliación o equipo de comunicación, son todos os proxectos de mellora de iluminación nas entradas da cidade vencellados á subvención do IDAE ou a liña de financiamento do IDAE. Sabes que esta foi unha liña de financiamento otorgada ao Concello de Santiago por máis de 1.400.000 euros, e que o requisito para poder utilizala era ter adxudicados os proxectos antes de finalización do ano, e entonces o que se fixo hoxe é adxudicar en dous dos proxectos a empresa Cobra e dos proxectos a empresa Ferrovial despois das correspondentes concursos públicos por esa cantidade, para poder, ao longo dos vindeiros meses, poder facer as melloras nas luminarias nas entradas da cidade vencelladas a estes 4 proxectos. E sabedes que esta é unha liña de financiamento que vai a supor seguramente un aforro de 90.000 euros ao ano en gasto enerxético, co cal nos vai a permitir financiar en gran parte a liña de axuda do IDAE, e tamén que se nos amortiza o pago da mesma, co cal parece que é un bo negocio tanto para a sostenibilidade, a enerxía e o propio Concello. E isto creo que é todo. Os proxectos van por zonas e... Sí, algúns deles xa dera conta en Xunta de Goberno, non teño aquí físicamente que zonas se afectan, pode especificarlos logo, Inés, que zonas afectan das entradas, porque é certo que xa o especificara cando iniciáramos a licitación das 4 fases, non? Ora non lembraría, creo que se lo teño anotado das 4 xudicacións que entraron por urxencia, pero xa Inés vos especifica que zonas afectan a cada proxecto. Os fondos de 1.400.000 van ser todos para estas obras de mellora de iluminación, non? Sí, señor. Están adxudicadas xa... Sí, señor. A condición era ter adxudicados 4 proxectos antes de final de ano, e se adxudicaron no día de hoxe, se asenará o contrato e empezarán, supoño que en breve, os cambios das luminarias, e é unha liña de axuda do IDAE que foi concedida a Santiago por un pouco máis de 1.400.000 euros. Vos sabemos cantas luminarias son? Non. Pero tamén vos lo dirá Inés. Pero creo que moitas, con 1.400.000 euros. O inicio do proceso de licitación está cargado. Mira, hoxe díxenlle a Sanduro, tens que facer unha rolda de prensa para informar da adxudicación. E dixe, xa fixen 3 roldas de prensa por este tema. E ainda así, ves, siga vendo preguntas, co cal será o que lle diga cando saia daqui. Se hai algunha pregunta sobre os acordos ou outros asuntos, pois son todo vos. Imos ben de tempo.
non? Sí, sí. Ah. Hai os acordos, falaremos da demanda que onde se formalizaba en Madrid. Sí. Bueno, un pouco coñecer agora cal é o proceso que hai que seguir. Bueno, demanda, sabedes que primeiro hubo un requerimento á familia, que non tivemos resposta, e logo hubo acordo de Xunta de Goberno de iniciar a acción que foi presentada en Madrid no día de onte, a través dun poder notarial. Porque en Madrid? Porque é unha acción reivindicatoria da propiedade das estatuas pola vía civil, e entón hai que presentala no lugar onde reside, bueno, en este caso a persoa demandada, a filla da familia Franco, non? Dos Franco. E pola vía civil, agardamos ter unha sentencia en primeira instancia nun período entre medio ano e un ano. A asesoría xurídica cree que achegarase máis ao ano a primeira instancia da sentencia que a medio ano, e unha demanda completa porque non só certifica e engade toda a documentación que demostra a propiedade e a titularidade das imaxes, das figuras, senón que a maiores vai acompañado de informes de expertos de prestixio, tanto na identificación das pezas como no que é todo o relato histórico das mesmas, para de alguma maneira avalar a solicitude da devolución á cidade, non? Entrase tamén na demanda na cuestión da prescripción, que pode alegar a familia Franco recoñecendo o que sería, bueno, o irregular da súa posesión. Créese que non hai lugar a prescripción porque se trata dunhas figuras de dominio público e porque a maiores forman parte do patrimonio histórico-artístico do Estado e estaban amparadas por unha lei da República a ese nivel que se derogou nos anos 80 e pola lei actual de protección do patrimonio histórico-artístico. E, bueno, pues con isto rematamos o que a vía judicial, que nos parece a vía máis a caída ou a única para poder recuperar as pezas despois de todos os acordos políticos por unanimidade no Concello, no Congreso, no Parlamento Galego. Ainda que sexa a vía a caída, o Concello comparte a acción reivindicatoria como que cada vez Eu creo que o Concello como institución non lle toca facer unha valoración dunha acción de partido, non? É dicir, eu creo que ten que ser o BNG o que defenda as súas accións, e eu dendo respeto tampouco facer valoracións institucionais. Creo que hai unanimidade institucional, tanto aquí, houbo no Congreso, houbo no Parlamento. Despois de máis de 3 décadas de debate sobre as figuras, sustancias unha demanda que está documentada e moi traballada, e que eu creo que se fixo con todo o rigor do mundo e para dar a batalla dos feitos que traer as pezas. É dicir, eu creo que a denuncia leva facéndose dende hai décadas, o debate leva enriba da mesa, pero a primeira vez que se fai unha acción que vai intentar a recuperación formal e real das pezas para disfrute dos veciños e veciñas e dos visitantes, e eu, como diría, nós por parte do Concello nos sentimos xa cumpridos co traballo feito, non? Ora, pois, queda todo máis da xustiza e agardamos dentro do Concello que a xustiza sexa xusta. Non sei se na demanda hai algún tipo de medida cautelar, me refiro a que se a sentenza pode durar un ano, a exposición vai rematar, podrían volver a... Sí, na propia demanda formalmente non, pero non se descarta presentala porque é unha medida que se pode solicitar en tempo, e é certo que a exposición hasta finais de febreiro vai estar aquí en Compostela e é algo que está falado e enténdese que en calquer momento na propia demanda se pode incorporar a solicitud de medida cautelar e non se descarta facelo, bueno, por unha cuestión de cercanía, máis que por outra cousa, non? Pero, bueno, seguramente se acabe incorporando, pero unha cuestión que se valorou de facelo logo en tempo real, non? E non distraer que a medida cautelar o que é o fondo da reivindicación. Ou seja, que sería máis en febreiro. Sí, sería máis cercano a finalización do remate da exposición, e tendo en conta incluso que hai prevista, bueno, a presencia desta exposición, igual que estuvo en Madrid, está en Santiago, en outras partes do mundo, non? Valorábase a posibilidade incluso de levar a exposición a Nova York, valorábase incluso a posibilidade de levar a exposición a Barcelona. Non sabemos se eso se vai a poder viabilizar, e dependendo deso, bueno, pues tomaremos unha decisión nun sentido ou noutro. Sabedes que esta exposición está impulsada en Real Academia
de Belas Artes e contou co apoio da Xunta, da Diputación e do Consorcio da cidade, non? Por eso estivemos na inauguración en Madrid e agora está aquí. Digo, eso valorábase, non valorábamos nós, son moitas as entidades que están detrás da exposición. Alguna cousa máis? Non, pois moitas gracias por deixarme cumplir co horario. Que nós tamén temos que cumplir co horario.